Oiches, Alberte, estamos en Twitch. Estamos xa en vivo e en directo. Estamos en vivo e en directo en Twitch. Deixa a cámara. Podo saudar? Xa te vexo. Podo saudar? Hola, mamá. Hola. Que tal? No, mamá no, porque miña nai, quero decir, xa contarei despois como envía os Ibai, audios que de tal? WhatsApp. Ibai. Oye, Ibai, imos a por ti, pero dende o bo rollo, o sea, non como crítica a unha cousa que non entendemos, senón como rollo de irmán a irmán, do, No, pero imos do facer éxito. unha velada de boxeo. Home, eu creo que Eu creo que che pinto a cara de sangre. Pois eu iba a decir todo o contrario. Creo que che dou dúas luvas que te poña a comer parqué fuertemente. Podemos facer un cara Hai que empezar a así, cara. hai que empezar así o programa. Sí, igual eu peso máis que a ti, Igual revento. Non ten que ver, non ten que ver. Sí, sí. Porque eu culebreo que Igual morres como a segunda tempada do Bueno Carallo Bueno. Oh, que ben fiado, que ben fiado, Silvio Falcón, Preparou unha na casa, é dicir, aquí. É preparada. Protagonismo no resto de programas. Perdón por ferir o teu ego, Alberto. No, o meu ego non se fire Camiña só. con calquera chorrada. É dicir, hai que darlle duro o meu ego. Ego falando un pouco Viva la Feria de Abril, hombre. Bueno, Oye, estamos nada, aquí. mira, conseguimos que baixara o número de persoas que nos vira ata a bonita cifra de unha unidade. Non mires aí. Vale, Non vale, mires aí. vale. Esto van a consumir todo por Spotify. A posteriori, ¿no? Sí, claro. Porque quen viría un mércores a vernos? ¿Quién se lle ocurre? Quen estaría disposto a presenciar ou vir este programa derradeiro, programa da tempada do Bueno Carallo Bueno? Ti queres saudar a esta xente que temos aquí? Home, eu quero saudar a unhos ointes moi especiais que viñeron Pero non te rías así deles, es rollo proceso. especial como mal. especial para Mongolo, queres decir, ti? Sí. No. Eu non iba por aí, no. Mongolo é unha palabra que quero reivindicar aquí. A por certo. ver. Pechamos tempada, pechamos Audiencia Nacional. Bueno, no, por decir mongolo, moi mal, non digo as cousas, no. En fin, mongolo, pero mongolo xenérico, non Con respeto. Non especifiquei, non dixen mongolo, por exemplo, marichalar, non dixen. Claro, sí. Mongolo, así, en abstracto. Mongolo como os nosos No, pero é unha palabra, tío, é como, sabes, como estantas os, mongolo, esas palabras que chinchen a boca, Aparte, se mongolo. lo dixeras con calquera outra vocal, sería igual de subnormal, sabes? Menguele. Menguele, Igual, Mangala, é igual de su normal. Mungulu. Efectivamente. Ojo, Bueno, vale, moi ben. Houve aquí crítica política incluso, Non sei. Date conta, Bueno, saúdaos ti, que eres a parte, digamos, institucional Mira, do teño programa. Un vaso agora mesmo para os que nos coiten en audio Mira, da Feria de Abril de está, Cataluña. colleu un abaneco en galego, sabes? Que é o Sí. termo correcto, Rollo abaneco. moñeco, sabes? Estáse dando un pouco de aire, Silvio Falcón, porque aquí estamos a 45 grados centígrados. Sí. Hai que decir tamén, porque os estén escoitando, Temos que non vendo. presentar aos- Momento. Que ti estás nunha cadeira de youtuber destas con bo chasis, Eu estou na miña casa. cunha boa respalda. Na miña casa. E a min terme nunha silla destas de Sky barato. Pois iba a por nunha desas do comedor. Sky barato que levo sentado aquí dende as 4 da tarde. Cando levante, os collós van a erguer a silla e van a levar comigo a facer transbordo na línea 3. Pois mira, esta cadeira regaloume unha amiga de Aina, xa lle direi esta mensaxe de Sí, da miña parella. sabes, cando levante a colloada vai soar como cando pechas unha cremallera. Brrr. Bueno, tampouco é moita perda, a verdad. Tú xa fixeches o traballo, un No, pai... de logo. Que temos convidados. Bueno, convidados, tampouco te flipes. Bueno, igual non queremos que falen. No, que decir, son xente que veu. Sí. Xa Están está. aquí na miña casa e pois hai que dicirlle hola. Saúdaos, por favor. Pois temos a Pablo Casal e a Uxío Meis. Casal, dixeno mal, A ver, Queixal. Non se Moa, vai moa, escoitar. moa en catalán. A ver, deixa de... Podes escoitar, eles non se van ver. Pero entón, a ver, Pablo, achégate ao micro, por favor, di... Boa tarde, que tal, rapaces? Ben, escoitase aí. A ver, Uxío, ti faz aí a proba. Sí. Este parte que non é unha proba de audio da Panorama. Non ve un paxaro, Eu Xio Meis, o noso antigo arquinemigo. Sí. Agora xa Localiza colega algo máis, que incluso ven a túa casa e trae unhas leis campesinas. Quer dicir que cuidado con eso, Sí, sí. Que trouxeches ti, Alberto? Eu trouxen a miña presenza Vale. Trouxo o que seu vale, micro... que vale bastante máis que unhas rufles gamón. Depende onde as compres. Se compras aquí abaixo no supermercat do Born, Correcto. La gentrificación. Sí. Problemas da gentrificación,
Hai gentrificación en Galicia. Espero que non. En Ahora van Grou, aquí, en sí. Grou Sí. hai gentrificación. Mira, no 95% dos municipios galegos, non. No resto, igual En tampouco. Compostela igual empeza a haber Eu gentrificación. digo, en 3 sí que os hai. En Cales. No Grove, No Grove? na Coruña e en Santiago. O Grove. É que o Pal- xeo é do Grove. No, xa, se tardaban... Dixo, A ver, dixo isto como tres, intro está quedando moi largo, dixo igual. tres palabras e unha xa foi dúas. O Grove. E outro Bueno, non sei que... Outro foi pi, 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 pi. Eles dino xunto, o Grove. Sí, sí. Sabes que non sei que lles pasa na cabeza que como que xuntan O Grove- junta letras. O Grove, mi villano favorito. Está claro que non estades moi postos na etimoloxía Non, en outras cousas tampouco. En a toponimia galega. Cala un pouco, Xio, que este é o noso programa. Pois temos a Uxío Meis e a Pablo Casal, de público fijo discontinuo. Non descartamos que en algún momento se colen por aquí. Sí. Como decimos, este programa está saindo en Twitch, pero vos estades nos escoitando o sábado, como é habitual, Claro. co voso a plataforma de audio. Recorda Exacto. aí as plataformas de audio nas que estamos. Estamos en Spotify, estamos en Anchor, en Apple Escoitas, estamos en, bueno, na Estamos FM. en Barcelona. Estamos en Barcelona, aquí no barrio do Born, xa sabedes, barrio que cheira a Mexo, pero, bueno, polo demais moi bonito tamén. Están Claro. rehabilitando, están facendo algunha rúa peonil, e aquí estamos. Ya no que ven a eleccións, veremos a ver que se ha colado. Eu vou tal. votar colado, mira, por joder. Buah. Sí, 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 sí. Eu sempre eu son un antisistema. O sea, vas ao revés, cando ninguén a vai votar, Eu ti nunca con votei, colao. eu nunca votei a colado E agora? e agora sí. Ada. É que, claro, correcto. É que van, non vou dicir en que rúa vivo, xa sabes que eu son moi Sí. da miña privacidade, É que sou un desde- pouco aceloso da miña privacidade, entón non vou dicir que vivo na Avinguda Meridiana, pero están facendo aí unha Ali diante rehabilitación. do metro da Sagrera, non? Correcto. Fide puta. Entón, están quitando o carril ao coche, basicamente. Poñendo un pouco de árbore, un pouco de céspede, Ajá. deixando todo o que non fan en Madrid, Dices céspede, yo pensei en Pancho Céspede. todo va... Era aquí silencio aos compañeiros tamén. Imos coa intro do programa. Unha pregunta antes de meter a intro. Sí. Como imos facer o programa do tirón, entendo que non va a haber pausa ninguna. Sí. Se se me acaba a cervexa, podo pedir a estes rapaces que me hinchan, non? Sí, no, sí, no, mira. ainda no, grazas. No, Deberías. era por tela información. Pero xa vexo que o Xío está disposto. Unha maravela, tot plagat. Veña, empezamos. Dalle. Isto é Bueno Carallo Bueno, o mellor puto podcast en galego do mundo. Vou vir un pouco para atrás para que se me vexa ben así A no ver. plano. Xa. Non temos ninguén nos comentou nada contra todo pronóstico. No, xa sabía, Temos dúas xa- persoas na casa. xa sabía que non había- mellor acompañados, é imposible. No, o certo é que irán chegando mensaxes. Ahora xa son varias as persoas conectadas. Veña, imos xa ao programa de hoxe, Imos Alberto. ao programa. Hoxe acabamos tempada. Acabamos tempada. E fixemos unha promoción un pouco particular. Bueno, é que ti estás moito co tema dos mortos. Estás entre que vas a despedida de solteiro, na que meten en cada leito É verdad. o propio homenagueado, Ajá, preparache unha esquela para esta segunda tempada. claro. Hai xente confusa. Teño Como que dicir, confusa? sí, hai xente confusa en xeral, Quer dicir, xente confusa que non sabe onde vai. Bueno, coincide co día do orgullo tamén. Que decir, correcto, nesa índole, que igual acabou o bacharelato, selectividade, e dice filoloxía ou traballar.
Hai xente que está nese plantexamento. Falábamos de morrer. No, falamos de morrer, no. Xente confusa, refírome a que eu recibín milleiros, por non decir unidades de mensaxes de xente que se pregunta, tamén Pablo Casal, Sí. decía ao chegar, se o programa remata forever. Bueno, de momento podemos... Mira, escoita esta música, mira. Así... Morreu alguén? Pomoslle música. É de mortos, pero é un pouco random, é o que topei aquí no Está Spotify. ben. Fucho unha vez ao liceo a ver ópera. Como? Onde? Se fucho ao liceo a ver ópera. A pregunta é clarísima, eh? A pregunta é de si ou non. Estaba facendo parvo al verte. O meu acting non é bo. Próxima levando baldes de auga a E apagar o morrendo incendio. os nenos no incendio, rollo Bangladesh. No, eu fun unha vez ao liceo, a última Mira, vez, señala. Ai. a última vez que fun ao liceo a ver ópera, convidei a miña nai grazas a voz deste programa, a Monti sí, Castiñeiras. A Monti Castiñeiras. Sí, así Qué que grande, Monti. un bico aproveito para saudalo, sempre con nós no programa, a efectos prácticos na propia sintonía. É verdad. Así que un saúdo de aquí a Monti, espero que nos vexamos en breve. Bueno, Monti é Eh, fan, confeso, da sección O Tío Pedro. Fan do tío Pedro, como non pode ser do outro xeito tamén, porque Claro, o Tío Pedro que hoxe... Imagínate, que pase o Tío Pedro. eu ata que non sexan as 8 da tarde, eu aínda confío en que ese momento poida chegar. Bueno, pero sacamos un chouriciño ou algo. Claro. Efectivamente. É un ron con Coca-Cola. Sí, hombre. Eu, vamos, xa xo dixen 1000 veces, pero desde logo tío Pedro é a sección revelación, é o Golden Boy desta É o tempada. Pedri e Gabi. O tío Pedri. Podíamos chamar a partir de O agora Tío Pedri, madre o mía. tío Pedri, porque desde logo que carisma é unha sección absolutamente maravillosa. E tamén veñen do mesmo continente os dous, non quero dicir. É verdad, é canario. Efectivamente, É canario. africaners ambos os dous. Os dous son plátanos. Correcto. Random total, Eu vou a estar por Galicia, despois xa aproveitaría para facer promoción, Vale. non me quero adiantar, pero se teño opción por creo que visito unha parroquia próxima a Grou. Non sei se teu tío Pedro dou por feito que está en Grou, pero igual Por qué? non sei. Non che podo dar datos, isto é para a sección. Ai, bueno, pues despois iremos desvelando máis entre Sería feo, eh? No, podo facelo cos de Londres, co do mi madriña ou ficho un de Esther do que liza algo máis. Home, se queres que non se entenda nada. Entón cos de Londres, non? Exactamente, Claro. mellor que os de Londres. No, estaremos, eu comprométome tamén a vir. O de risa, non? Chámalle contido. Chámalle unha puta mierda, non? Así. Eu levo sin dormir un mes. Por qué? Imagínate se descansara, eh? Te daste conta? Daste conta de... Pero si ti non traías nada de todo de risas. Vale, pero tamén teria que descansar, ou? É dicir, sabes que se morre antes de non dormir que de non comer? Ah, sí? Sí. Pero a ti non che vai pasar de ninguna das dúas. Ninguna das dúas. Gamás de lo gamases. Eso non o experimentaches tú en plan a ver cal das dúas, ¿no? Vou Ninguna. a poñer a prova, a ver cando... Sí, Morro sí. sin dormir, ¿no? Efectivamente. No, pero tiven a Pero nena, estás durmindo pouco, tiven a nena mala. Tiven a nena mala, empatou aí un catarro cunha herpes enguinal. Pero eso que é Da verdad. angina, non Iba a da, dicir non da que- ingle, que ainda non se meteu nesas batallas. Todo chegará, todo Aínda, chegará, todo aínda, chegará. sí, sí. Calculo 10 anos aínda de respiro. Ali Despois na xa Sagrera empezan... Despois xa virán outras temáticas a debatir neste o noso podcast. Pero de momento varias feridas na gorxa, pobriña. Tamén calor, bueno, eso, un mes sin dormir. Entón, bueno, vinme obrigado a probar a cocaína.
sen ninguna necesidade sen querer, vaya. Xa sabes que eu practiquei a fariña, a cocaína de audiovisual, E iso a que cocaína falsa, cocaína televisiva, que como todos sabedes, se non sabedes digo volo eu, é leite en polvo. En serio? Sí. E eso ten que subir, pegar subir. No audiovisual, eu cando cheguei a profesionalizarme, descubrín que a cocaína era falsa e que tampouco se fodía de verdad. Que poñías un carpín na pirolo, entón digo eu, pa que estudiei 3 anos? É dicir, a min explícanme isto e acabo dereito, sabes? Eu sabendo isto acabo dereito e hoxe estou exercendo de abogado, joder. Pero ninguén me contou iso. Leite en polvo. Eu, daquela non o sabía, ano 2017, agora son pai, e a miña pregunta é, por que non empregan cocaína que é máis barata, joder, con leite en polvo? Que eu xa sei o que é comprar palés e palés de leite en polvo, cueiros, etcétera. Por que empregan leite en polvo? En fin, eu estive durante un día inteiro esnifando leite en polvo en repetidas secuencias E o día seguinte corriches e ao final 2 kilómetros, non? Exactamente. Pero ao final da xornada alguén preguntou, sabio, astuto, non serás intolerante á lactosa? Ah, ben. E dixen, zafasteis. Xa o podían saber, entón, claro. Correcto, Sí. correcto. Bueno, Alberto, temos Así que- algún comentario no Twitch. ¡Hombre! Vale. Non me godas. O noso home da areia, o xefe de Pod Galego, Home. está aí mirando que nos portemos ben. Bicos, bicos. Imos ver unha cousa, sei que hai un troco de plano no que non se nos escoita. Entón agora imos, como este interactivo, imos aproveitar o audio vai ben, o podcast, os estén escoitando o podcast na súa casa, como así nada. Vale. Pero imos cambiar os planos, a ver cal é o que nos escoita. Vale. É un xogo en plan. Vale. Vale. Non entendín nada, pero ti te encargaste, non? A ver, ahora mesmo estás nos a escoitar. Vale. Entón, Agora sí. creo que imos a este. E aquí en non. principio, eu creo que este estás a escoitar. Aquí, se non se nos escoita, podemos facer o parvo, pero, Pero igualmente o- isto queda grabado. Cale, isto está- o xeral é o que non se escoita. Non sei. Este é o que non se escoita. Igual se non lo diga a nosa audiencia, o plano xeral, igual, A ver, é difícil, entón, para que eu me aclare, para Aclaren- Spotify vai todo do dereito, non? Spotify todo perfecto. Todo. Vale, pasa en Twitch que, claro, traballamos con dúas cámaras, non sabedes? Traballamos con dúas cámaras, entón, claro, sempre problemática, ¿no? do técnico, que sempre dá O problema. técnico. Estou sudando bastante, eh? Sí, dilo como si podes No, arreglar non esto. sudei tanto traballando esta mañá como hoxe. Contra como todo agora. pronóstico. Contra todo pronóstico. Bueno, Penso que con esta escoita se nos ven. este plano é moi bonito. Mira que bonito este Se nos plano. quere deixar comentarios no Twitch, eu- se non se escoita, por favor, avisade. Correcto. O Medarella, grazas por estar e Mira, por aquí se temos máis espectadores. colaborar. Ai, que me pego aquí unha hostia con micrófono. A ver, imos ao contido, entón. Que contido? Co contido. Ah, eso ten contido. Sí, ten contido. Estou moreno, eh? Mira, a min a cámara esta deixame moi vermello, mira. Sí. A ver, queimeme este fin de semana. Tes cara de balconing. De balconing, Silvio Falconing. Correcto. Sí. Este fin de semana que? Queimeime. Queimáchete, pero por qué? Porque unha decisión que aparella? No, o sol, hostia. O sol, onde fuche? Fun xogar a baloncesto a Castelldefels. Moi ben. E Como che gusta o baloncesto, eh? Como viviche as finales da NBA? pois vivinas dormido. Como Dios manda, joder. Hostia, qué tristeza, ¿verdad? Erguerse para ver a NFL, a Super Bowl, os Oscars, a NBA. Super Bowl. Dormide vos que podedes, me cago en Dios, dormide, cona. Super Bowl é cando colles uns cereais, non? Pois llevo boa cantidade. un Super Bowl. Moi ben. Aí está choca, pi. Queres facer o programa só, verdad? Sí. Moi ben, sorte. A ver, Mira, no, dignos é broma, que é a broma. min escoitase un pouco máis baixo, Alberto? Bueno, claro, Esto é porque unha- eu fixen cursos de voz. No, o que pasa é que nas probas de audio nunca berras. Ese é o que pasa. Ah, tamén é verdad. Bueno, total, que estivo xogando a baloncesto e queimouse. Eu estou bastante moreno, porque estou traballando o tema praia este ano. Non Non decías que traballabas? Non me colle o touro, xa, coño, pero o fin de semana, sabes, é pa min. Ah, sí? Estou indo coa cativa á praia, estou indo ao río, inclusive, río da Cataluña Interior. Xa sabes que eu traballo moito a Cataluña Interior, traballo tamén á praia do litoral barcelonés incluso. Vives ben, Bueno, non hai que- queixa, non hai queixa. Hai que vivir, primeiro, vivir. Traballar, Pa que? se acaso. Pero Claro. vivir. Eu se podo vivir, non traballo, sabes? Escollo. Escolles. Claro.
Que me contas logo A a nivel ver, de estrutura? Queimeime, pero eu o que che quería contar de verdade Sí. é que estiven nunha boda en Palma de Mallorca. Pero ti a cantar bodas vas? Pois non sei, pero creo que quero ir a menos das que estou indo. Boda en Palma de Mallorca? Sí. A vinche unhos estares, Un ahora que estares. dis, unhos stores, Sí. que o que se pon, que non é Para persiana. tapar a luz, ¿no? Non Para taparche aí o... Exactamente. Ah, mira que raro, porque a pantalla partida parece que estemos separados. O entrecego. Pero, parece que o brazo faga, no, que sexa brazo. En fin, iba a hacer un chiste de humor negro, pero igual a A ver, forro. aquí eu penso que aquí ten que se nos escoitar, home, a ver. Este se nos- plano é brutal. É brutal, ten Este que se nos plano é de escoitar. estar conducindo ti un tráiler polo tipo de silla. Mira como eu estou, pois eu sou o neno que vai co pai. Imos pa Zaragoza, Eh, comemos en Albarracín. Alfajarín, será. Eso. E a putas. Albarracín. Albarracín creo que tamén é unha localidade, Sí, no, é a Sierra de Albarracín, Ah, o sea, vale, vale. que un error, pero que bueno, que É perdón. un error, pero Susanabel. Se usa Anabel Grisos. Bueno, Dios, Ay. Dios, en fin. Ay. Bueno, oye, se chega A boda. Se chega de Sofía deste programa, grazas. Sí. Estou por ir a vosa casa a apertarvos un e por un e. bueno, a boda. Boda en Palma. A boda en Palma de Mallorca. A ver, apetecíame pouco porque veño de dúas bodas anteriores, xa contei noutros programas as despedidas solteiros, todo. Xa era como un pouco bonus track. Moi ben, fomos ali o casamento, tal, guai. Era un sitio moi pijo, moi rico, moi... sabes eso que non poderías pagar ti? Home, Pois non fa falta que sexa pijo, porque non o poida pagar eu. 100 veces. Pero e ti en tenis? Eu non me atrevín. Amigo. Non me atrevín. Levei unhas Skechers Cazador, de cazado. zapatos de mentira. Sketcher, zapato de pai. Sí, bueno, zapatos de jubilado. O sea, Bueno, claro. correcto. Ou de país jubilado. Tamén, sí, claro. Bueno, mira aquí, salúdanos Farún tamén, moi boas, hai que saludar a xente. Que Farún. pasa? Farún. Cheiro catalán. Ahora vai chegar o Far 2. Bueno, o que che decía. Dime. Estábamos en Palma de Mallorca, facía moito calor, que non é noticia. Vale, Pero claro, íbamos vestidos de traxe. correcto. Os homes estábamos al borde de la morisión. Pero eso polos clichés, Claro, polos, por ir polo- vestido de Claro. traxe e non sei que. Camisa de manga curta, moi a prol. sempre. repartiron uns vanus que din en Sí. non son estes, este é o do restaurante O Toxo de Barcelona, que patrocina non O Toxo Hermanos. O Toxo Tres Hermanos, ali Joder. na rúa Carrera del Karma. Maravilla. Uns máquinas, Sandra e non me acordo. Moi o nome. recomendable. Sí, sí, bueno, é bastante normal. Cómese. Bueno, sí, e non morres nin tes legionela ni nada, sí. A priori. A- Vaya promo de puta madre que... Bueno, o caso é que facía moito calor. Sí. Moito calor en Palma de Mallorca. Sí. Non é novedad, pero bueno. E había... Ten final esto, ¿no? Ten final. Vale, vale. O final é que casi morro, claro. Oh. Porque a xente... Isto interesouche. Hombre, sí, porque todo esto vai ser meu cando ti morras, ¿no? No. Ah, no? Vai no heredar a miña cadela Leia, que vai facer un podcast que vai guau. Xa hai algún podcast de cans, eu creo. A estas alturas debe haber xa algún, A xente- Non será a primeira. Perdón. Uy, aquí case dime morres- lo comía, por esto, Home, dá, Hombre. claro. Bueno, pues por Moi aí vai bien. o tema. Bueno, facía moito calor, a Sí. xente entraba dentro do hotel no que se celebraba a boda, hotel, todo unha locura. Para refrescarse ibas aí 10 minutos, puñaste debaixo do aire acondicionado, o sea, o nivel de exagerado era increíble. E a xente que entraba ao cuarto de baño tamén entraba a refrescarse ou había un pouco de Sí, sí, xente sí, que iba todo un pouco, ¿no? Había dúas opcións. Aire acondicionado ou padín. Sí, eu padín, sí. Entón, Bueno, que che pasou? Un nada. golpe de calore A xente non comía o pica da boda. do calor que facía? Do calor que facía, sabes, nas bodas que a xente Oh. estáse peleando, ali pelexando por conseguir o canapé, nada. Eu son McGregor nesas ocasións. Eras Mr. Jagger, ¿no? Mr. Jagger Ahí das está. bodas. Entón, que che pasou? Pero tiveche como algún aí abaneo, escarceo co desmayo ou non? Un pouquiño, tuven que estar Ojo. debaixo do aire acondicionado un bo rato. A ver, non me atopei mal, pero aí ao borde. E, bueno, isto influiu primeiro o pica e na última hora tamén o baile. Facía tanta calor que a xente quedouse sentada, apapausteada, excepto a mesa que gañou a boda. A mesa dos amigos gays da novia. Por que gañou? Xa por feitos de gays? Sí. non, pegaron os bailes da Virgen ata o punto de que bailaban a canción
de España e Eurovisión, a de Slow Mo, Home, claro. cunha coreografía perfecta e facendo incluso Non tiñan calor eses. o paso este, tes de calor, Alberto. Non, digo que non tiñan calor eles. Hostia, mira que efecto máis raro fai este na pantalla partida. Que bonito. Non tiñan calor, o que tiñan era moito alcohol en sangre. É que o que che iba a decir, que refriguérate, nese caso, cervexa. Un puto fail. Moita cervexa. Un puto fail. Vale. E aí ti pagache os 150 euros para pasalo mal. Correcto. Porque ti es de 150 ou estiras un pouco máis a manga? Depende. Como che vai? Un pouco para saber Se tens que Silvio, comprar un bo, un hotel, Claro, que esa boda a ti igual che joderon 800 euros. igual este mes Cuidado, Silvas. Tive que comprar as cervexas Pablo Casal porque non chegache o 29 que me cago na No, virgen. é que xa cobrei, Alberto, que xa somos funcionarios aquí, claro. Eu ainda non. Aproveito para decir. Sí. A naide, porque... vale, a miña pregunta é... A cantas bodas fuche xa? A todas? 3. A 3. E a seguinte, E tes unha en setembro. Que a seguinte preséntoa. Preséntala. Sí. Oh, unha cousa que me dá moita rabia, xa non me pasa porque acabei me poñendo un pouco serio, case fero, Sí. porque... Alberto, temos 10 persoas 10 véndonos. Oh! 10 persoas. Pois que non marchen, porque ahora empeza a falar eu. Dá un Mira, pouco de este apuro. o plano xeral facemos Pero hola. cando non se nos escoita? Cando non se nos Creo que aquí que non se nos escoita no xeral. O sea, é dicir, eu hai moitas circunstancias da vida e moitos días nos que parezo gilipollas, pero nunha retransmisión de Twitch creo que é a máis clara, ¿no? Seguro. É dicir, en fin, despois queixome de que miña nai non sabe poñer o pin no móvil, pero eu casi nin o PUC. nin o PUC. Como decía meu pai en paz descanse, pídeme o PUC, non sei para que me pide o PUC se xa puxei o pin 3 veces. Aí está. Bueno, parece que non volveu para Manuel Fernández, alias sí, o Furgoneto tamén. Os Manueles. Os Manueles. Para descansen, Sí, un porque está morto e outro porque está dormindo a sexta. O meu pouco lle falta. De momento. Sí. Que contra todo pronóstico, non sigue dando. Bueno, non sei que vou decir eu. As bodas, que Sí. ven, houve un tempo, sobre todo cando a miña actividade monologuística era máis, digamos, abundante, Sí. que me pedían moito intervir en bodas, facer monólogos, tal. Pararon un pouco cando eu lanzaba contra a oferta de vale, pero ese é o meu regalo. Claro. Entón xa había menos suxerencias. E ao final optei por renunciar sempre, porque claro, eu quería estar borracho tamén, como a eles. A ver, pero a esa hora ainda non tens que estar borracho, non? Depende. É que eu sou de engodallarme xa, eu xa vou un pouco borracho xa a misa, Se hai misa. Que as que vou eu, Mira, afortunadamente, poucas son Nunca con... fun a unha boda con misa. Ah, non? Non? E logo Bueno, a Galicia sí. non me invitaron. No. Porque en Galicia son todas. Quer decir, sen excepción. A ver, o Xío ten algo que dicir. A ver, damos a palabra Sí, ao sí, non quere dicir. Que foi a unha misa sen... que foi a unha boda sen misa en Galicia. Unha vez. A ver. Eu fun a dúas bodas, nunha fixen eu de cura e na outra fixo un concelleiro de Esquerda Unida. O sea que non... Non sei que é peor, Vale. Fixen eu de cura, Cuidado. Home, de cura non farías. Cuidado. Claro. Bueno, Vale, houve quen fixo. Pois é o que facías ti, pero non? quen é ti para casar a niña? Refírome En calidade que de- Que decir, hai que ter ter carne de barco Un podcast hai que ter. No, ser piloto de barcos ou ter montado un escalestre, nin que sea. ti que eras moi amigo deles, pediu favor, ¿no? Por ser fillo de narcotraficante. Vale. Joder, bueno, entón en Galicia pode casar calquera. Bueno, caso que eu negueime a facelo porque, a ver, por moito que fagas o Parlamento ás 4 ou 5 da tarde, se o parota empezou a 1 o vermú triqui. Pero unha cousa é o Parlamento, outra cousa é a ceremonia, que son Eu vou a cerimonia tendo ya mangao xa 3/5 de base. Eu aparco o coche e xa estou buscando o bar antes de saber onde se casan. Imos de contar a nosa audiencia que antes de comezar este programa dixonos Alberto que deixara o alcohol nos últimos meses entre semana. Entre semana. Pero as bodas, se te coincide entre semana, respetas esa prohibición ou... É que aínda non me cadrou unha boda entre semana, non é, eso non pasa nunca, hombre. Non hai bodas entre semana, xente non se casa entre semana, joder. De casas en sábado ou en domingo, e se casan entre semana fa unha excepción, efectivamente, porque a min, Claro. o meu médico de cabecera díxeme, se hai unha boda entre semana, non teñas problema. Non hai problema. Douche permiso. Sabes que pasa? Que eu, isto é verdade, Aí. Eu pensaba que tiña un problema no fígado e era un erro do análisis. E era por un... E comeron chos deberes o can, Había unha alteración que
que era un erro de non sei que mierda, de unha vitamina, de non sei que hostias. Estaba supravitaminado Sí. e iso afectaba ao fígado. É que igual a vitamina era o alcohol. No, era outra movida. Toma vitamina cuando te enamores. Bueno, Alberto, temos un comentario que penso que é dirixido hacia ti especialmente. ¡Hombre! Cando vai vir ao bueno carallo bueno, Quen? Nico González. Hombre! O xogador do Español. Do Betis, sí. Do sí. Betis. A nova cesión ao Celta, sí. Mira, como chama este... Oh, Medarella. Ah, o Medarella. Pois mira, Nico máis eu temos úneme un grado de separación, ¿no? Con Nico González, podemos decir. Sí. Sepárate. Sepárame, perdón. Sí. Vale, ¿No? grazas. Bueno, pues sí, bueno. Coñezo ao seu pai, eu, sabes? Tampouco non. Fran González, gran ídolo deportivista. Non sei se aínda é o xogador con máis partidos. Podo mirar? A ver, pero xogou máis que Songo. Home, claro, que son Pero vos, sí, Songo joder. era titular, joder. Pero joder, son vos tivo 4 anos. Pero os porteiros sempre teñen eso. Pero me cago en Dios. A ver, Songo xogou 4 tempadas e Fran estivo 20 anos no Depor. Como vai estar? Songo non estivo 4 tempadas. Cada xogador con máis partidos do Celta. Pinto. Dutruel. Pinto colorado, Non me jodas. Un pouco de respeto. Bueno, creo que Fran é o xogador con máis partidos na historia do Depor. A ver, nos poñan aí no chat quen é o xogador con máis partidos, si non o busco eu. Vale, moi ben. Delega, que se che dá moi ben. Claro. Despois outra cosa que eu che faga caso, pero... Bueno, total. Cando que ven Nico? Na tempada 3, exclusiva. O inicio da tempada 3, no primeiro programa da tempada 3, seguiremos dicindo que igual ven. Ou sexa, non hai novedades, Bueno, a ver, parece pouco. Que decir... Alberto, conta ya a nosa audiencia. Dime. Fran González, Sí. fixo che ghosting. Ghosting é que non me responde a WhatsApp? Sí. Sí, fixo meu ghosting. Sí. Doble cheque azul, Doble cheque azul. red flag. Pero que estaba moi liado. No le hables más. Este último mes... No te conviene. Este último mes, polo que sexa, non respondeu. Sabes? En Coruña non son semanas fáciles. Tes que probar con José Ramón que o mellor está máis a bailable. Pues, Claro. Correcto. Por certo, falando da bailable, moi recomendable tamén o vídeo da actuación de Fran e José Ramón no lugar cantando cos... Bailable, eso era bailable, claro. Cos diplomáticos, era? Con quen cantaba? Cos diplomáticos, creo, ¿no? Eu vin o vídeo. Ao dao futbolín, ¿no? Sí, sí, é verdad. É moi patético eso. A ver, o ranking do Depor, xa o temos aquí. Belai, Patético, outro, digo, cabrón. outro fenómeno. Hai un link, hai que abrir un link aí. Traballa un pouco, Falcón. Non vou abrir o link que ten virus, seguro, eso. Mándanos aquí. A ver, Belai. O ranking do Fran Depor. seguido por Manuel Pablo. Ah, amigo, ves? Ves, Songo, tío. Cago en Dios. Mira, a Castrón. lo Vera Today di que ti estás aí o máis estilo Rafael, Que pasa? Eu, pola pose. Sí, por o micro na man. Bueno, É correcto. pola ausencia de reposamicros, claro. Exactamente. Chámalle reposamicros como concepto inventado. Reposamicros parece unha palabra moi axeitada. Sí. Explica moi ben o que é o artefacto. Vale, eu teño cosas apuntadas aquí das que non me quedo a esquecer. A ver, di algo ti, va. Básicamente da promoción. Ai, Imos tens que mandar a Imo- Cuña. Imola facer xa porque vai pasar a hora. A ver, espero que sexa unha con hora. esta cámara, Ahora sí que Ahora me prestaba unha cervexiña. A ver. Aquí habituallamiento. A ver, Albert, imos preparar aquí unha escena só para que ti fagas a túa promoción, que son as vindeiras datas, las cosas del comer. Mira, A ver, espera aí, hombre. Abre os ollos, que usted lo hemos pichado. Aí, hombre. Abro os ollos, pero Abre os ollos, hombre. Jonqueras. De Yonki ou de Junqueras? Ambas as dúas son correctas. Fixo moita gracia porque o quitar as gafas, o Xío sinalou o móvil como dicindo igual sin gafas o pobre non a ve. Claro, a xente ten que Teño entender astigmatismo, que o teño público astigmatismo. témolo xusto diante. Teño astigmatismo, claro. pero non tanto. Xira Galega, Alberto Montes, chega o seu concello, se é que o seu concello é Zarracós, na Merca, en Ourense, o día 10 de agosto, mércores. Esta é unha actuación a que teño especialmente ilusión, cariño e ganas, porque leva 2 anos suspendéndose por mor da COVID-19. Así que vou ir a rachar con todo o bar do Tinín, non sei como lle chaman, o bar da Non pinta moi ben eso, Sí que pinta ben, sí. Sí que pinta ben, cabrón. 10 de agosto, mércores, festas de Zarracós.
Campo da Festa, non é mellor lugar para actuar, Nenos, e dormir cedo, faced o favor. 11 de agosto, Tribes, Concello de Tribes, Plaza do Reloj, creo. Pronunciado así, do reloj. Praza do Reloj, pola noite. Preguntan aquí, Tinín Arena, din. Non sei. Tinín Arena é onde xoga o Bayern. A partido do ano que ven, que patrocina Zarracós. Bueno, que me lío. 11, Xoves, Tribes, Concello de Tribes, a Póboa de Tribes, Tribes City, capital. Noite do 11, Tribes. Unha praza a que xa vou moi a miúdo, onde me queren moito e onde acostumo a triunfar bastante fuertemente. Se estades cerca, non vos la perdades. E o 13, sábado, en Córgomo, en Valdeorras, dentro do ciclo As Letras de Florencio, xa sabes, Florencio Delgado Gurerán, poeta valdeorrés, homenaxeado nas pasadas letras galegas. Hai un ciclo no que se homenaxea a súa figura, despois fago eu un espectáculo que non ten nada que ver pero que me queren moito e aí me levan. Unha vez máis, en Córgomo tamén, que é un lugar que visito con asiduidade. Está aberta a contratación pro 12 e pro 14. E por eso lle mandaches aquí esta... Sí, quedou claro, 12 e 14 disponibles aínda. Aquí o noso público está pensando que como tes o micro agarrado ca man e con toda esta promoción, con toda esta enerxía... Sí, que con me cale un pouco. No, que igual se che vai cansar o brazo e despois imos ter que facer un corte. Eles estaban facendo broma entre eles, pois teníamos que facerlle un corte no brazo. Un corte, non de pararse, non de... Sí, incluso broma de drogas, todo, entra aí todo. Que non sei quen está preocupando por min, pero neste brazo neste brazo aguanto aínda bastante. Sí? Sí, por lo que sea. Igual podemos facer unha velada de boxeo Alberto Montes contra Fran da Lobeira. Eu vexome forte, Brazo gallosil, dinos por aquí, No, gallosil sería... Pelotari. O modo gallosil sería este. Sí. A barba, non? Incrustado na barba. No, é que eu teño velcro, a min aguántaseme, xa se deixo. Non vou deixar que me costou 300 euros. A barba. Moi ben, Alberto, pois que? Conto che aí algunha cousiña? Tiramos unha cuña? Home, se queres, xa que o podcast é dos dous. Que queres? Home, eu non che vou facer promoción. No. Deixouse unha cosa no tinteiro. Sempre ten que... Quedouseme, non deixouseme. Sí, deixouseme. Estes espectáculos do verán forman parte do espectáculo anterior. Uxío, por favor. Joder, que respeto, non podemos meternos ao estudio, que pasa o que pasa. Bueno, no estudio, na miña casa, Alberto, esto. Bueno, estoy dando un pouco de solera a esto. Nestes tres últimos espectáculos vou a despedir un espectáculo co que xirei durante moito tempo en Galicia, Galego Pasou Calquera, que seguirei facendo, porque é un espectáculo que me deu moito éxito, moitas alegrías. Sí. Pero vou a estrear un espectáculo novo. Están a estallar con ese non chiste. Non era chiste ese. Esto é pa min. Esto, fai un clip desto, vale? Sí, así, como si fose o robot. Fai un clip. Falcón. Sí. Quer decir, que vou a estrear un espectáculo novo no mes de setembro. Ainda non podo decir onde, pero vai ser unha estrea por todo o alto nun dos mellores festivales de teatro do país. Non podo decir máis. Pero ese espectáculo de título... É que venme unha rota ahora, espera. De título... Tanta cervexa. Estreo en setembro novo espectáculo. Chámase Patrón. Moi ben aí, ese... Estrearase en Galiza a finales de setembro, pero antes haberá unha preestrea en Barcelona o vindeiro 17 de setembro. Epa, bueno, aí estaremos. Na sala La Cuántica de Gracia, en Barcelona. Unha sala moi chula que me acolle o sábado 17 de setembro, joder, macho. Buah, é que non te De enteras, setembro ás 19 horas, Muy 7 bien. da tarde, PM. Esperemos a todos e todas. Aí, haberá que pagar entrada. Habrá que pagar la entrada, Si tú rompe algo, me cago en Dios. 12 euros anticipada, 15 en taquilla. ¿Qué te pasa aquí? ¿Qué rolling? ¿Qué hostias? 15 euros de carreira, Aquí me cago en dinos Dios. o rolling. Uy, sí, o O mes. rolling. A A ver, temos Échame máis, un vaso. temos máis comentarios. Fran da Joder, Lobeira. que me deume da súa. Deume da súa as babaxas todas. A ver, Alberto, Joder, cálmate, que ainda hai cálmate. COVID, Uxío, que ainda hai COVID, joder.
que eu teño que traballar, teño unha nena pequena. Joder. A ver, Perdón, calma. Perdón. No, mira. Podes ir Uxío, se quieres, ven aquí, que se vexa que está... Pero sen agredir, A ver, Pablo, creo que é o momento, ahora imos a tirar unha cuña e tal, é o momento de demostrar... Uxío ten unha ganas de facer un Will Smith. Mira. De demostrar que estamos catro aquí, homes heterosexuais. Si estás acostumado a ternos en riba, pois... Mira, Ahí está. A ver, ahora que nos deixen comentarios. Pois a miña muller ten sospeitas que este tranquila, vale? Aquí esto sí que va a ser un clip, ¿eh? Mira, aparte, este mola máis, mira. Así con esta imaxe. Eu non a pantalla partida parece un Picasso, eh? Ahí está. Oye, eu non sabía que iba a facer o remake de Los Informáticos. A ver, como lle contamos esto aos do Na galega. podcast? Aos do podcast. Pois mira, Pablo Casal, que é amigo do programa, está esmagando un testículo. Como podemos explicar isto? Sí, está Uxío tamén aquí no plano, así que estamos todos. No, pero é unha maravilla que veñan amigos a vernos e incluso eles dous tamén. Veña, levantarse que fai calor. Bueno, pois Pon a cuña. Logo contoche máis cousas, vamos aquí un pouco de cuña. Mira, podo dicir unha cousa eu? Sí, podes. É que estive escoitando o programa Sí. da semana pasada, ou bueno, o último programa, non sei, programa. bueno, eu escoitei no onte. E a verdad que dixaches moitas cousas non falaches de deporte, por exemplo. Ai. Deporte, pero como... Non falaches desde fútbol, por Pero exemplo. fíjate que no último programa unha vez comentei no así como o Depor e nunca acabou de... Non sei por qué. Pero podemos falar de fútbol, por exemplo, do Depor. Eu falaría, postos a falar de Coruña? Por que non falamos do Liceo, que foi campeón de liga de hockey? Vou por unha birra. Pareceme un tema importante, ¿no? Sí, claro. Contra a hexemonía catalá, que é a que goberna na liga hockey. Pomos a cuña, non? Pon a cuña. O bueno, carallo, bueno. Amenazan con volver dentro dun pouquiño. O sea que tende os calzoncillos preparados por se acaso. Pois nada, sonou así a medias o dos calzoncillos, pero bueno, xa se entende. A xente xa sabe que Manolo está aí Falcón. meu pai dicindo que os calzoncillos preparados. Tamén o esperamos, fora coñas, esperámoslo para a tempada que ven. Eu espero máis os chourizos que a él. Igual faremos un... Xa o sabe. Facemos un directo no entierro. Home, iba a decir, sería feo, pero por un lado Home, feo, faría máis ta gracia. El xa non lle vai a importar. Home, dende logo que non. Bueno, a ver, seguimos aquí. Mira, outro día Steven nun sitio que te encantaría estar. Non vou dicir nada. Uy, non podes falar de... Tira. Steven no consulado de Argentina en Barcelona. Home, que envexa. A que sí? Buah, Pero encantaría, che. que ben, no? E que? Falouche alguén? No, o consulado argentino é todo de mans que van a buscarte. No, che, viste, te quería decir. Todo, sí. Dios. Tremenda turra. O Euro Disney dos fillos de puta, ¿no? É como unha viaxe do inserso, pero todo concentrado, sabes? Como... E por que te levou aí? Bueno, por traballo, tiña unha reunión cunha... Paganche pouco, Sí, a verdad, eso tamén xa o pensaba antes de ir, Paganche moi pouco, Sí. Bueno, Bueno, salí falar cunha das cónsules xuntas do consulado. Bastante ben, a verdad, reunión e tal. Pero chamoume a atención unha cousa, a ver se podo amosar tamén para Van a que... poder amosar para que vexa xente de Twitch. No, a de Twitch non, porque non teño tanta tecnología. Bueno, pero... estamos a amosar agora aquí os que estamos aquí. Sí. Silvio unha foto do consulado de Argentina en Barcelona, onde hai unha especie de mural adicado a diferentes figuras representativas do país. Como poden ser o Papa Francisco, Leo Messi, Mauricio Pochettino, que considerei no bastante... Vale. Pero por qué? Pues non sei, pero... Sí, pero Claro. bueno, mira, pero Papa Francisco entón non encaixa. E despois Esta foto entendo que é Maradona. de Maradona. No, eu creo que Kempes levantando o mundial. Ves un pouco. Está Videla, no, Videla non está. E esta As Spice Girls. E hai unha foto efectivamente Dun grupo musical. máis que dun grupo, parece do elenco dunha serie ou peli, porque son bastante xente, son como 12 persoas. Claro. E hai unha foto aí da Argentina do 86 E tamén está Vicente de Aquí non hai quen viva aí sentada. ese é o Papa Francisco. Efectivamente. Bueno, chamou a atención aí ese mural de persoal. Quen faltaría aquí? Aquí falta, pero a ver, a miña pregunta que Se houvese un con, home, esa e tal. Quen poríamos neste mural no consulado galego en Bos Aires, vale?
Don esto abrimos aquí palabra para todo o mundo. Primeiro Alberte e quen poríamos? Cal serían as fotos? Galloso, Galloso, Touriñán, Touriñán, Fran González Nico aínda non. e Alberto Montes. Eu creo por esa orde, para non quedar Ti de cuarto. Non poríamos a Fraga. a Fraga, home, de Fraga habería unha estatua xa na Molaría por entrada. a Franco como para asustar. Sabes, como para que non viñera xente rara. Eu creo que habería na entrada unha escultura a escala 1-1 Sí? un banco no que se están sentados Franco, Fraga e Castelao, os tres. Sí, medalla Castelao 2023, Francisco Franco. Louco random. Dame magua saber que estamos rompendo agora. Mira, dinos aquí máis nomes, vale? Pero primeiro que digan aquí Uxío e máis Pablo, porque xa nos están chegando nomes por Twitch. Ah, claro, e moi vos. E moi vos, por eso. Eu estaba facendo a composición como era eso, no sitio de Messi saldría Don Iago Aspas. Ai. ¿Eh? Vale. É un xogador, ¿no? De fútbol, ¿no? Sí. Xoga en primeira división, non? Xoga, é profesional, cobra por eso. Ah, vale. Os do Depor cobran por xogar? Ou polas mañas van descargar no Porto? Están de Bergantiños é teleoperador por mañá, sí, creo. Sí, Deportivo da Coruña, Tuche. dígame. Iago Aspas non porque non lle dá currículum. Dicías, Uxío. No, mellor marcando goles. Hai algún en Riazor bastante bonito. Merda. Quen máis? Iago Aspas, Leo Messi. Estaba o Papa Francisco. Estaba tamén Pochettino. Coño, Rouco Varela. Rouco Varela. Moi bien. Ben. Que máis, xa está? No sitio dun músico, pois Manu Chao, por exemplo, que é fillo de Bueno, Galego. xa entramos nesa categoría. Mira que hai músicos, joder. Chil Ríos. Pili Pampín, clarísimamente. Hai outra aí no Twitch. Sí. Ahora, espera. Vale. Ana Quiro dixo el. No, el dixo Pili Pampín. Pues Pili Pampín tamén non la dixeron e Ana Quiro. Que digo que entran como no mismo paquete, digamos, a máis nomes, músicos tamén. Carlos Núñez non estaría. Carlos Núñez. Pero Chil nunha Ríos. foto na que non se vexa a calva. Home, calquera, Claro. porque el son as que move el. non é parvo. As fotos oficiais. Son estas fotos, ves? Esta foto así. Sí. Como se me está vendo agora, así. Claro. Aquí, capao. así. A ver, tamén nos dicían, Arsenio, non? Home, o uso de Arteixo. Sí, tire moito Depor, pero non Correcto. se ocurriu o de Arsenio, Porque non quero incidir sempre no mesmo, claro, eu quero. Prefires evitar falar do Depor. Mariano Rajoy, E de Lugo, non dixamos ninguén de Lugo, Rouco Varela. Rouco Varela de Vilalba. Bueno, pues, non, é Fraga. Fraga tamén. E de Ourense, Baltar entra neso? Jácome. Jácome, Gonzalo. Decíanos por aquí si falta Pedrerol, porque isto xa parece punto pelota. Penso que era en relación a ese momento, no que todo era hombres. Que momento. Hombres Vale. blancos, Sí, punto pelota un Sí, pouco. semos. Sí, Correcto. sí. Representen. Bueno, entón ese sería o panteón dos galegos ilustres Sí. con futbolistas. Fíxate que non hai ningún escritor. Molaría Rosalía a outra, Sí. é dicir, a Por cantante. error. Por error. Que alguén dixera, Rosalía, Google, voy a tener suerte. E imprime a dos dentes con ostra aí. Aquí propoñenos Diego Tristán, que todos sabemos que non. Pero habendo papatoria igual, non? Igual. E, Digo que están, perdón, Sí. un matiz, xa que falamos do Depor da época boa, máximo valor da historia do Depor. É unha mala noticia eso, padre. Bergantiños, teleoperador. No, creo que No, aguantalo, que creo que te afundas. Espera. Creo que te afundas no A silencio. ver. Imos aguantar un silencio de 10 segundos para Spotify. Non imos a Parece boa idea. Efectivamente. Dinos máis nomes. Grazas, Silvio. Camilo José Cela. Moi bien. A muller que foi da muller de Marina Castañar? Pois que heredou a hostia de millóns. Xa, entón palmou. Vale. Pero podelo explicar, Euxio, a ver, home. No, é que non quero quitarlle protagonismo a Alberto. Sí. Que é o meu podcast. Claro, por eso. Non como cando el veo a Galiza algo máis. A muller de Camilo José Cela Cabrón. herdou e perdeuno todo. Porque E tuvo en que ir Sportium. Non sei onde carallo, pero despois pasou un Apostou rollo. polo Depor. Joder, ti deberías saber lo que eres de Padrón, me cago Claro, en eu que che iba a dicir, en plan de, estás pisando o único tema de Padrón do que podemos falar máis ou menos. Pero que pasou? Como perdeu toda esa fortuna? Bueno, heredou toda... O tipo tiña unha fundación e a tipa quedou con todo e parece que non acabou de xestionar todo o ben que o debería de xestionar e parece que quedou un pouquiño pufo e tivo que ir a xunta a rescatarlo todo. E a tipa... Eso sona a
criptomonedas. Estaban con Invertiu. el Ethereum a tope. Invertiu en Ethereum y en Paracetamol. Podemos confirmar que Marina Castaño é o Carlas Puigdemont de Efectivamente. de Galicia. Sí. Comparten piso agora en Alguén, Waterlats. preguntan, alguén dixo Palmou? Xesús Palmou. Igual é un pouco como moi... no, non? Hai nos máis divertidos. Cuiña. Palmou Bueno, Palmou, si se poñen a tiro, como dixo él, os Cheminal Brothers, poñen a tiro. Lenny Kravitz, Ou Viña, en paz descanse, se lo metemos xa en Ah, bueno, xa entramos en fariña. temas turbios. Claro. Bueno, pero o Viña non morreu. como que O en paz Viña- descanse. Ah, no, Charlín foi o que morreu. Estaba confundindo eu. Sí, Amancio tamén, non? Non nos des esas sí. noticias. Amancio Leonés. Hostia. Claro. Amancio. Pero un non é de donde nace. No, Manu Chao entrou na primeira, pero Amancio non entra na segunda. Fíxate que criterio, que ausencia de Que criterio. tributa en... Fidel Castro. Váleme. Todo entra, todos galegos. Que hai aí? Mariña Crypto System, de vale, Crypto Bro. vale. Charlie Sheen entón tamén. Sí, Charlie Sheen. pero o pai, non? Mellor. Martin Sheen. Sí. José Tojeiro. Imagínate un consulado galego con José Tojeiro ali. Cañita Brava. Cañita e Brava. aquel que caíra nun lavadoiro. Como se chama aquel? Manolo de non sei que, Sí, ¿no? o que sí. caíra nun lavadoiro. Xaniño. Manolo Xaniño volvendo de putas que caíra nun lavadoiro. Eso non pasa en Ripoll, non pasa. non En pasa Ripoll pasan outras cousas en Ripoll Ripoll. pasan outras. A ver, outras cosas de outro calado. Sí, en Ripoll igual xuntanse ali uns chavalitos e Claro, como veñen sería dar unha volta á Rambla. Esta é unha referencia para moi cafeteiros, pero como sería vou ir para diante para como sería o Crims galego? É dicir, Crims, para que non o saiba, Sería un programa de humor. Un programa de radio, programa de televisión, referencia en Cataluña True sobre crime. crimes reais, reproducción, testimonio. Luis Moya, perdón, bestias. me fixo moita gracia. Quen é Luis Moya? O copiloto de Carlos Sainz. ¡Tata arrancarlo! Ese Este. era galego. Sí, Sí, é galego. Paco Bullo. Paco Bullo. Mira, mira. dos galegos renegados. Seguimos para bingo, Julio Otero. Jesús Vázquez. Ahí está. Julia Otera es, Otera, digo. Julia Otero es hija de inmigrantes. Lo dijo en la radio una vez. Claro. Yo la escuché. Claro. Escoita, Fernando o que decías Romay. do True Crimes estes, Sí. o caso este do holandés que se Hombre, cargaron en sí. Petín, tremendo, ¿eh? Por certo, a vindeira película de Rodrigo Sorogoyen, estrenada en Cannes, inspirada nesa historia. En Cans de Porriño ou en Cans? Na Cannes mala. Na que non falan galego. As Vestas, unha peli rodada, iso sí, en León, pero que está inspirada nesa historia. Documental, por certo, disponible en Amazon Prime, Santoalla. O documental, non sei se o biche, o xío. Pois o documental interesantísimo, moi Grabada en León. moi potente. A peli grabada en León. Sorogoyen, hijo de puta. Vale, correcto, que Eso fixen o casting pa peli e non me colleu. Aí está. Correcto. Pero o documental, tanto a peli, que vai ser un peliculón, como o documental Santoalla, moi recomendable. Unha historia, non contamos a historia, pero basicamente a historia dunha parella holandesa que dá a volta a Europa en autocaravana, decide ir vivir a unha aldea de Petín. Y lo que pasará a continuación te Y lo que sorprenderá. pasará a continuación te sorprenderá. Cómo reaccionan os veciños. Ay, qué Unha roeros. casa. Van a unha aldea na que viven unhos veciños nunha casa, un matrimonio maior con 2 fillos. E efectivamente, como decía Silvio, lo que pasa a continuación te sorprenderá. Santoalla, é así, ¿no? Santoalla, ¿no? A eles tamén nos sorprendeu, Moi recomendable. Sorprendeunos igual máis a eles, sí, Non sí. fagamos máis spoiler, pero o como di meu sogro, non me hagas streaming. Como din en Pontevedra, hai que roelo. Sí, sí. Correcto. Bueno, canto levamos? É unha oriña xa, bueno, non chega aínda Non chega, de ¿no? programa, pero bueno, sí. Porque a última cervexa igual podemos A ver, facerse en cámaras, temos- porque eu xa non vocalizo de normal, se sigo enchendo o carro. Si vos fixades, ao principio do programa Alberto sempre comeza como así, como a ralentí, non? Cun chimpín, tic, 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 e logo xa empeza tiqui, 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 é todo moi divertido. Eu sempre o coñecín así, non sei. Xa, Debe bueno. ser o polvo en lactosa ou lactosa en polvo. Bueno, imos É a o comentar único polvo que levo ahora mesmo. un par de cousiñas. Un par de cousiñas, Alberto. Cuidado, que Silvio envíase WhatsApp a sí mesmo. Tivemos, sí, bueno, se queres explicamos eso. Eu mándome WhatsApps como o 90% da xente, como a xente normal, É que vale? eu vou a libreta, mira, eu vou a libreta, mira. Pero aparte podémoslo enseñar. Non acerto. Eu mándome É aquí este. Vale, Bueno, eu mándome WhatsApps a un grupo conmigo mesmo, vale?
Pero Un grupo contigo mesmo, non a ti mesmo. é un grupo. Joder. Como se chama ese grupo? Silvio. Ah, bueno, ti eres un pouco egocéntrico. Eu chamolle Notas. Pero ese non é o teu Fai, nome. fai, El fai, notas. fai honor, fai honor. Fai honor. A ti non te deixaron poñer un, verdad? Pero, Uxío, sabes que hai unha función no móvil que é notas, non? O sea, No, pero eu teño notas aparte. Pero prefiro WhatsApp porque así vou mirando pim, pim, pim. O que pasa é que o meu En grupo... cambio, en notas non podes mirar pim, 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 ¿verdad? Silvio, por favor, corta yo o micro. O que iba a decir é que eu a foto que teño posta no grupo comigo mesmo ensina iso. é unha foto na posición presidencial da mesa do Consello Executivo da Generalitat de Cataluña. E sale na foto Silvio. E saio eu. Mira, Pero o do ego son eu, aí está, para que o goce toda a nosa audiencia. Hoxe en Soños Sumidos, Aí está. Silvio Presidente. Isto foi cando antes de Torra. Púxeme aí. Onde te Antes. vesti antes? Presidindo a Xunta ou a Generalitat? Pregunta seria, Alcalde de Ripoll, que ten moita saída. Ou de Olot. Ah, pois mira. Home, traballan pa NASA en Ripoll. Ahora comesti o silencio. A ver, eu quería comentar outra cousa, pero aí liástenme. Tivemos acceso a unha información privilexiada, Correcto? segundo a cal... Dixen correcto, non sei de que falas. Xa o sei, que non o sabes. A OTAN, a cumbre da OTAN, que están ali, a cimeira, tal... Home, en Grou, non en Grou. Ali no Concello de Lobios, están ali reunidos. Están en Lobios. Están ali no... Joder. No Lusitano, que lle puxeron como nas comunións. Se vai Biden a Lobios ou vai a Vilamartín de Valdeorras o Non se entera ninguén. o Palladium e a comer por ali aqueles restaurantes, aí sí que non vai querer volver pa Washington. Pois sabes que lle fixo a broma hoxe a Pedro Sánchez Sí. no encontro que tiveron e dixo, esto tamén hai aquí que non sei se marchar ou non marchar. Dios, É que moi cuñado, o Biden. Imagínate o Palladium de Vilamartín, de aí sí que non marcho, cabrón. Din por aquí no chat, están papando ensaladilla rusa, din. Talmente. Está ben. No, Bueno. descubriuse, filtrouse por a Corporación de Medios Audiovisuais Galegos, a TVG, que serviuse viño galego na cimeira da OTAN. Moi ¡Vamos! ben. Ai, que marida ben con ensaladilla, joder. Temos o nome do viño, bodega, Non denominación de orixe. entrei a noticia. Debe ser Albariño, pero non, eu non Porque entrei a era noticia. Mariño, Ribeira Sacra. A ver, imos buscar, a ver. Os da OTAN teñen bobo paladar. Sabes cal é o viño de Obama? O viño preferido de Obama? O bamiño. A Coca-Cola. No, fora coñas. Obama serve nas súas ceas presidenciais tamén Pero xa hai unha década xa que non é presidente. unha década non, cabrón, 4 anos. 6 anos. Por 6, é igual. Descubriu nunha cea presidencial un viño galego, Mencía, Ribeira Sacra, da bodega de Pachín. Un viño galego, como digo, de Ribeira Sacra, Veña. ata tal punto que convidou o dono da bodega e a súa muller a unha cea na Casa Blanca. Ese sería o- E dende aquela consume, un viño excelente de nome Peza do Rei. Estás insinuando que Obama cada día mangalle unha botella de tinto Mencía. da Ribeira Sacra. Correcto. Ahí está. Peza do Rei, un viñazo. Non me pagan por decir isto ni me regalan botellas, pero aí pode buscar o Xío información. Peza do Rei, o viño de Obama. O viño de Obama, molaría o De- web. de momento- O viño de Obama.gal, sabes? De momento está buscando cal foi o viño que se serviu na OTAN. Sí, bueno, xa o comentaremos. Na- Vos se organiza, o sea, no caso de organizar vos na vosa casa a Eh? cimeira da OTAN, A ver, que viño poriades? Purrela clarísimamente. claro, de momento a ver, Albar. eu de momento se monto unha cimeira da OTAN na miña casa, Biden ten que vir con sillas plegables. Eso por un lado. Non vai ter onde aparcar, Entón, se ven Pedro Sánchez, ven comitiva española, eu sacaría un empordá. Aquí dignos Purrela, Barrantes en Cunca, Ulla, Guinness, dion. Eu O Carlos de mi madriña, que está aí a... Eu sacaría un vida Lampordá. Sí, vai unha cousa ben... La Viñeta, que é unha bodega que me gusta moito tamén. A ver, eu basicamente o que faría é baixar ao noso amigo O Paques. o Abderrahim.
Ai, que ainda temos que facer eso, Xa, me olvidaba. O qué? O tío Pedro. O tío Pedro, Por favor. Bueno, aparte temos aí ahora 8 persoas de maneira sostible, 8, 9, 10 está aí tal. O sea que Moi podemos ben, ir moi todos ben. concursando. Bueno, en fin. Temos aí vai O tío a Pedro- tiro de pedra. o tío- A tiro de Pedro. No, o tío Pedro convidado na próxima velada de Ibai, loitando él. Con Mr. Jagger. Aí está. Hay unhas hostias que manda. Hombre. En fin. Tío Pedro. O viño. Ah, o viño. Non Non aparece. aparece, Bueno, non aparece. Eso, vino tinto. vino tinto. E Bueno. vino Ah, blanco. pois era un albariño. Bueno, pode ser. Hai albariño tinto, No, ¿no? ponían vino tinto e vino blanco. Bueno. Bueno, busca o viño do Obama. Xa verás. Sí. Así temos tentativo Mañán. de minutitos. Ya no móvil. A ver, pois imos facer o Quien Quiere Ser Millonario este, ¿no? Por favor. A ver, espera. Tío que- Pedro, sección estrela deste programa. Podíamos recortar a sección Tío Pedro e poñela noutro podcast e tería máis escoitas que este programa? É probable. É probable. Veña. Non imos facer por non goder. Imos co tío Pedro. Dalle. Imos ter que facer unha pequena introducción do tío Pedro, este concurso que temos no marco do mellor puto podcast en galego do mundo, Yeah. o concurso do tío Pedro, aquel señor que se chama Abderrahim, Ídolo. que casou coa miña tía, que vive en Barcelona, que se atopou unha Vive vez en Barcelona, tío Pedro? que se atopou unha vez. Vive en Barcelona? Sí, ese, sí. dato non estaba, Ah, pero era moi fácil esa. Que se atopou Moi unha fácil. vez nun centro comercial a Aina en Barcelona. Correcto. Igual xa tiñas que saber esa. Bueno, pero podía estar de vacacións en Barcelona. Bueno, ou Non vive en sei, foi a ver o Barcelona. Gamper. Ou igual vive en Marrocos. Ou en... Pior aínda, en Viladecans. Mira que música de tensión. Bueno, a mecánica é moi sinxela. Silvio presenta algunha situación de tío Pedro e eu teño que adiviñar varias opcións se son verdadeira ou falsa. Unha vida variopinta de tío Pedro e tamén a de seu pai, Manolo Falcón, que se dedica basicamente a facer bullying a este home de forma sistemática. Estamos nos rindo do bullying. Efectivamente, o tío Pedro. Hombre, aquí de toda a vida. No, Pero bueno, eso- carallo, bueno. No me vai cambiar a sociedade a estas alturas. Imos a ver. Dalle. O tío Pedro. Yes. O tío Pedro. De profesión Estou nervioso xa. era. Era porque está xubilado xa. Non che vou dar máis datos. No, pero eu sou un tío listo, joder. A. Diplomático. De Monte Alto. B. Albañil. C. Cociñeiro. D. Traductor. A ver, hoxe teño a sorte de dispor do comodín do público, entón. Sí, sí. Diplomático, albañil, cociñeiro ou traductor. Podes, como dindo público, Mira. A ou B. Diplomático, vou non descartar. Vale. Con todo cariño po tío Pedro. Pomos un pouco de contexto, vale? Sí. Para poder afinar ben. Sí, sí. É unha persoa nacida en Marrocos que veu a Barcelona nos anos 70. Co cal, Menos mal, porque se ven hoxe igual. igual non ven, sí. En fin, dende aquí estamos cos dereitos humanos, con todo... en fin, que veu nos anos 70, co cal, igual, podeche dar pistas do seu traballo ou non, ou do tipo de traballo. Non sei, diplomático, albañil, cociñeiro, traductor. Vale. Aquí din traductor, aquí no Aquí di un público. traductor, vale, moi agradecido. Voy antes de preguntarlle a Uxío e Pablo, para non ver moi afectado na opinión, eu coido que albañil pode chegar a ser algo recurrente, facilón. Eu vou me decantar por cociñeiro. A Din ver, Albanel tamén por aquí. eu vou me quedar con cociñeiro. Tamén dixeron cociñeiro, aí as tres opcións, de momento non repetiu ninguén. Traductor- Diplomático descartan tamén. Sí, sí. Twitch tamén descarta a vía diplomática. Nunca mellor dito. A ver, que decides vos, Nois? A min cheírame a traductor, non sei por qué, porque gústame Mourinho, entón quero xente que partille profesión con Mourinho. Moi ben. Uxío. Sí, supoño que nacendo en Marrocos sabrá falar árabe e tamén francés, pero eu voto por albañil. Porque o tío Pedro era un tipo que sabía levantar os cementos. Gústame as teorías sobre o tío Pedro. Pois traductor.
Pero neste concurso só xoga Alberto Montes. E ele quen ten que marcar, a ver se temos algunha máis. Diu, cociñeiro di que dimite despois da operación Xamón, din aquí. Grande, Belai. Veña, voume decantar. Diplomático igual era a opción como random demais e traductora boa. Facendo un pouco psicoanálise da mente de Silvio Falcón. Sí. Como me pode enlear. Daquela, dixen enlear e daquela, cuidado, que estou a punto de ter unha cadeira na Real Academia Galega, Sí. Vou decir traductore. Resposta final. Traductor. De idiomas, A resposta correcta, Como está aquí este plano. A resposta correcta, cociñeiro. ¡Oh! ¡É a primeira acción que tiña! Jodícheme, Pablo. Hostia. Que ben che veu para botarme a culpa, cabrón. Joder. Efectivamente, esta estaba moi pensada para tocar a moral, esta opción, un pouco o diplomático, pois cantaba un pouco, pero claro, nos anos 70, se o pensas tampouco, non? Alguén que ven tal, Sí, pode ser. El algún xamón cortou. Claro, é hecho que hai. De Marrocos, non? Cortounos en Marrocos. Jamón canario, como Pedri. Non exerce xa, entón. Pola idade eu non teño constancia. No, digo, coño, na súa casa tamén entendo que sí. Alberte, atréveste a responder unha segunda pregunta neste concurso do tío Pedro? Of course. Imos ver, segunda pregunta. Concurso o tío Pedro. O tío Pedro era un avanzado ao seu tempo. Aí onde o ves? Home, non me puñen nunca en dúbida, Eu xa teño cariño ese home, Eu non sei que cara ten. Fíxate que él, opción A, viaxou aos Estados Unidos nos anos 60. Guipismo, Sí, sí, sí. Cuidado. Opción B, A mellor época para ir. tiña unha cámara de vídeo coa que grabou a miña primeira comunión. Buah. Tremendo documento tamén, Pero a túa dos anos 60. Home, non, pero bueno, nos 90, non? Eu fixen a 96, 97, pois... A ver, ter unha cámara de vídeo nos 90 tampouco que, é ¿dónde está? avanzado no seu tempo, Non era hermano Lumière, tampouco, que decir. Pero vale, no, bien. A ver. Como enunciado base, compro. Bueno, é de Ourense, de Ourense. É por agrupar opcións e tal. Agrupa. A ver, Cámara pa ali comunión. en Grow non tiña ninguén cámara, tamén te direi. En menos ver onde ver o vídeo ese despois. Podo facer un parentesiño? Sí. Un little paréntese. A ver, están Mira. jodendo o tío Pedro. Pois mira, a primeira película que se grabou en Galiza foi Miss Lady en 1916, se sae Castelao facendo de cura. E onde se grabou? Aí lo dejo. En Grow non foi. Sí, na Illa da Toxa no Grove. No Grove. Na Illa da Toxa do Grove. Aquí a nosa audiencia xa terá visto Como que... se chama a peli? Miss Lady. Moi ben. Tampouco Pois, había moita xente, non? Aí está o dato. Tampouco che colleron no casting, non, Alberto, nesa? Disponible en Filming. Para facer de toxicómano. Bueno, a ver. Centrémonos. O tío que Pedro. diga eu esa palabra ten carallo. Mira como estou de perfil, Mira, o meu mellor perfil, con esta nariz de fumar chovendo, Opción A. Viaxou aos Estados Unidos nos anos 60. El como adiantado ao seu tempo. Como visionario, viaxando. Home, tamén O Magallanes de Grou. moita xente xa fora antes tamén, claro, é que en fin, ese criterio. Teño entendido que sí. Opción B. Tiña unha cámara de vídeo coa que grabou a miña primeira comunión. Opción C. Traballou como cociñeiro para a plantilla do Barça. Trampa. E D. Foi convocado, cando era novo, Por Luis Enrique. Eurocopa 2020. pola selección nacional marroquí de xadrez. Hostia, son moi boas preguntas e millores respostas, cabrón. É que o tema é que Silvio, o ver que isto funcionaba, cada vez se toma máis en serio, dedica máis tempo a sección do tío Pedro que o seu traballo, a súa cadela e a súa muller. Dóbolo xa, esto sí que, aquí sí que acerto. Na resposta non acerto, pero aquí acertei de pleno. Parabéns, xa de entrada. Parabéns de entrada. Xa ganei eu, non? Gañache ti. Se acerto, é puro azar. Vale.
A ver, Por aquí din xadrez. A primeira persoa que contestou. convocado pola selección de Marrocos de xadrez, voy de atrás adiante, vale? Cociñeiro do Barça, entendo nos anos de Bangal, igual. Non che vou dar detalles. Oye, que podemos decir? Tampouco... vale, será con Guardiola, seguro que sí. Non coñecían Hai quen se sumou aquí a cociñou para o Barça. Vale, a outra era a cámara de vídeo para a comunión de Silvio, que esa van a descartar por ser familiar, como que moi gratis. E a primeira de viaxar a Estados Unidos tamén me sona un pouco. Imos quedar cas dúas do final, vale? A ver. Imos quedar con cociñeiro pro Barça, que é como moi louco, pero a vez, por que non, factível. E convocado para a selección de Marrocos de xadrez. Que tensión, Entón, a ver, ahora vou deixar que faledes vos diante. Despois, como vídeo que llega antes, vale. Vos que credes? Cociñeiro do Barça ou axedrecista infantil? Infantil, no? Juvenil. Fútbol. Fútbol de gol, di Pablo, Uxío. Pensa que antes preguntouche o de ser cociñeiro e ahora ser cociñeiro outra vez un pouco trampa aí, non? Quizá Uxío Meis. Suspicious. te la está metiendo doblada el Falcón. One more time. Menos mal que son actor. Axedrez, va. Ojo que aquí con o xadrez dixeron o tío Pedrerov. Sería Petrov, non? Eu penso que encaixa. Pero gustoume moi bo. Que máis hai? Eu estou me perdendo das todas Xadrez, as mensaxes. Barça. Vale, xadrez, va, xadrez. Sí? Resposta Veña. final? Sí, vou estar, en fin, igual. Imos a xogar e aquí o importante é pasalo ben, e descubrir a vida de tío Peter, Onkel Peter, que é grande, cando saxa. Pero xadrez, En árabe hai que ver como din. ese acerto fago balconi. Sabes como se di tío Pedro en árabe? Non. Tío Abderrahim. A resposta correcta era A ver, tiña unha cámara de vídeo coa que grabou a miña primeira comunión. Ai, caiches en todas, Unha maneira moi ourensana de estar avanzados seus tempos, Bueno. Gravar un vídeo de comunión nos anos 90. Grazas, Uxío. Jesucristo. Pois estaba avanzado. Que vaya a ser o próximo, que tuvera wifi no ano 2015 ou que? Pois Non debe ter. En Ourense non creo que tivera. A ver, unha Claro. máis. Final de tempada. Facemos Veña, a terceira. unha máis. E xa imos. A xente está moi a prol desta sección, como Pero vimos. este nos Pedro é comentarios. Pedro Falcón. Non. Tes que escoitar programas para atrás. Ahora xa escoitín o do É outro familia día. política, é marroqué. É que a gracia. Abderrahim. Claro. Claro. Un último Pedro tío. Mira, cando acabemos esta sección imos ter que facer un sumalo todo, sabes? Collelo todo e facer un vídeo para YouTube que sexa todos os audios do tío Pedro. Por favor, encargas de ti, ¿no? Epa. El juego de tu vida. Bueno, Dalle. imos. Os fillos Os fillos. do tío Pedro chámanse. Isto é moi difícil, Tem- Estou máis nervioso que na selectividade. A. Silvia, Andrea e Joan. Silvia, Andrea e Joan. B. Abderrahim, Silvia e Andrea. Vaya a pillar, tío. C. Karim, Laila e Fadila. D. Ovidio, Silvia e Laila. Un pouco de contexto por se queredes ver se vos estou timando ou non. O meu avó paterno chamábase Ovidio. O meu tío paterno chamábase Silvio, vale? E aí podo ter posto algunha cousa ou non, ou tal. Os nomes árabes tamén xogan un papel aquí. A ver. Sí, estou todo de acordo. Silvia, Andrea e Joan, a primeira opción. Silvia, Andrea, Joan. O sea, son dúas cativas e un cativo. Sí. Silvia, Andrea, Joan, vale. Vale, Abderrahim, Silvia e Andrea. Sí? Sí, Silvia, Andrea. Karim. Cambia un, aí, só. Karim, Laila e Fadila. E opción D, Ovidio, Silvia
e Laila. Seguindo a teoría de aquí de amigo Uxío, por relacionar temas, ¿no? Antes falache do vídeo da comunión, ahora o vídeo sería como moi evidente, ¿no? Que esta relación es unha cousa ca outra. Evidentísimo. Entón aí hai que fuxir xa desa opción e irse a nomes 100% Arabican, Ajá. que é esa opción C, E a opción C, Karim, Laila e Fadila. ou a opción A ou B, que hai unha mestura. A B é unha mestura A B e é unha a A mestura. é full de aquí. No, a D, A D é que tengo vídeo, por tanto descartamos o vídeo da ecuación, vale? Descartamos a D. ¿vale? E quedan as tres opcións. Tres opcións. A, que é Silvia, Andrea e Joan. Silvia, Andrea e Joan, Joan porque vive en Barcelona. Sí. Joan é o derradeiro fillo nacido. Non te por qué, non te por qué. Vale, non vale. está en orde. Vale. Opción B. De feito, nin na correcta está en orden. Vale. Opción B. Non, esa non é correcta, por tanto. No. Ou Déxame creer que estou no certo. A descartada. Sí. B de descartada. BC. BC. Como son a B? a B, Abderrahim, Silvia e Andrea. E a C é Karim, Laila e Fadila. Respetaron o primogénito, é dicir, respetaron o pai, respetouse en tanto en canto lle deu o nome ao primogénito. Sí. E a opción correcta é a B, Abderrahim, Silvia e Andrea. Por aquí no Twitch hai quen che defende a opción de Ovidio. Me comen os huevos. Aquí Uxío tamén está defendendo. Agora sí. O vídeo non pode falar, iba a decir. O Xio non pode falar porque estaba comendo patacas. Sí. Pero dime que sí, que agora sí. Que agora a súa teoría desmorónase. Desmoronas. Polo que seja. Cocal, Alberte, Que queres voume ti a Abderrahim, Silvia e Andrea. a opción B. Queres, Alberte, que marquemos a opción B? Sí, mira que vale, a que me pese, non consultei con meus compañeiros. Queres consultar? No, non quero. Se non o fixen, por algo é. Pablo Casal, ti que opción marcarías? Eu marcaría a mesma que Alberto. Como sabe quedar ben, sempre Pablo Casal. A opción correcta. ¡Vamos! Ti xa diches a do vídeo, non? A D. Bueno, celebrar antes de, como vou fallar, podo facer unha celebración previa. Sí. ¡Vamos! ¡Veña! A opción correcta. Neste última pregunta do tío Pedro da Tempada era vamos, que ainda están vivos todos. A opción C, Karim, Laila e Fadila. Aplaudo a toda a rapazada. O mellor comentario que nos chegou aquí foi: non lle puxo Pedro a ningún. É moi bo ese comentario. Sí. Efectivamente. Eixa eso. No, home, no. En fin. Moi ben. Pois sí. Oye, parabéns, Silvio, doucha man, literalmente, Moi ben. por esta sección e por emborracharme a cabeza. Hoxe case literalmente. Sí. Con esta sección, con tanto baile, porque realmente non fun quen nin esta, nin creo que na anterior edición do programa de adiviñar ninguna das respostas. Claro que 4 opcións é un pouco ir a goder. Home, a ver, Pero bueno. un 25% de posibilidades está ben. E ir a goder. Nos exames da universidade non restaba, quando fago os tipos test. Pero que universidade, eso que es? É verdad, perdoa. Oye, Chámanlle, o que ti entendes como casting. vale. Ponme segadoras de tanxugueiras. Pero a ver. Así, é gratis. Sí, claro, e así Daste conta. rápido, en plan, veña. Daste conta. Mira, Eh, non me gustou moita canción, eu non a escutei aínda. Pois veña, pómola. Estou vou a pedir Pídoa. Ese é do videoclip que parece a Panorama. Non é esa. Ese é Pano Corado. Veña, escoitamos a ver, mira. Oh. Empeza así. Non lle fales así. Ten como unha intro larga, non? Sí. Le hace moito agora iso. Sí, é verdad. Ten aí O vídeo. no Spotify. Espera. Sí, xa que ímonos foder todas as licencias posibles.
No, pero mira, si de fondiño e tal, bueno, non está mal. Bueno, o que vexo no metro, a sección que traio dende que visito a casa de Silvio Falcón, no popular barrio do Born de Barcelona. Acostumo a vir en metro, a veces andando. Hoxe non me permitín esa ousadía de ir andando. No, porque me sudaban os huevos. E agora teñen que estar quentiños agora. E agora tamén, co cal non quería doble ración de leis al plato. Little. Sí. Entón, hoxe vine no metro coincidín con esa raza de non de persoa, de persoas de parella maior que ven enfadada da casa, sabes? Sí. Xa queda, eu creo que con esa frase xa se entende, ¿no? Veñen rosmando desde que saen pola porta da casa, un pouco, ¿no? Como era? Abelino, ¿no? Efectivamente, Pepa e Abelino. Correcto. Entón, que pasou? Eu iba lendo, pues a veces leo. Pero que estabas lendo? Teño lido Mortadelo e Filemón? Teño lido libros enteiros, date conta. Eu estaba lendo, estaba un pouco absorto, pero esa parella de persoas maiores entraron no metro, sentaron, grazas a Deus que había sitio libre. Eu son esa xente que nunca se senta no metro por non ter que ceder o asiento aos vellos. O sea, non te sentas por vago. Fíxate tú, por non levantar. Fíxate tú que incoherencia, sí. pero efectivamente. O caso é que se sentaron e o segundo a muller berrou: "Mascarilla!" Digo, pero que pasa? Caiuche, que eres unha? Falta? Que pasa? Porque enfrente súa había un rapaz tamén lendo, que digo, bueno, incívico, pero casa intelectual. Sí. Tampouco se ten que deducir, depende do que leas. Ten cultura, pero non Crepúsculo, respeto. eres un normal. Pero estás lendo igual a Camilo José Cela, pois tamén eres un normal. La colmena de mis cojones. Eso é. Entón, mascarilla. Aí ninguén reaccionou, só eu, que perdín o libro de vista. Tivino que coller casi a 3 metros de distancia. Entón, empezou a decir o seu home: Digo algo? E o home, como vexas, mandas ti. Te voy a decir, E digo, que matrimonio tan ben avenido. Ben avenido, ¿no? Moi ben. Total, que a muller, cun xeito un pouco exagerado, dirixiuse ao rapaz estándar, un rapaz random. Concepto rapaz estándar, mola, El non tiña mascarilla, tapabocas, bozal, que din os Miguel Bosés. En América Latina din barbijo, tapabocas, cubrebocas. El non tiña, entón dixo, non podo poñer cinto, tal. E a muller empezou a berrar: "Vou chamar a policía! Pero esto, eres un incívico, eres un tal". Entón a miña pregunta é: a día de hoxe, quen é máis louco? O que non leva mascarilla ou o que se pon como un energúmeno / energúmena porque os demais non a levan? Dito de outro xeito, quen leva a hostia antes, non? Correcto. O sea, en un caso de violencia. Claro, eu aí puxenme de parte, líbreme Dios, do rapaz. Sí. Obviamente, pola vehemencia da vella. Pero claro, ahora xa está quedando en evidencia a xente que reclama o uso da mascarilla. Co cal, podemos deixar de usala. Se tires bando do rapaz. Neste caso. Podemos preguntar tamén. Quer dicir, eu son de poñela. E mira que eu teño esta barba xa de ¿sabes? Non me fagas poñer a mí un adxectivo. Teño barba de guitarrista de Meclán. ¿Sabes? Que por esto queda moi pedante, pero bueno decir, por exigencias do guión non podo aceitar ata outubro. No. Jódeme, porque eu levo mascarilla, pero como se non levase, porque queda como, ¿sabes? Queda como en altura, ¿sabes? Teño un andamio de pelo que eleva a mascarilla e non falla a función. Que barba tes aí. Corre toda a Covid, corre por aquí. A ver, volve ao tema, Quen é máis louco? Quen é máis louco? Rapaz? Quen é máis louco agora? O que recrimina con violencia verbal o uso da mascarela en galego? Mascarela. Ou quen non usa mascarela no transporte público. Vanche dar o claro, asunto. En Ourense, Vigo, Coruña, como non hai transporte público, pues, claro, a xente non leva mascarilla, ¿sí? Queden aquí os compañeros. Non hai vitras en Vigo, entonces. Bueno, si hai 4 liñas de bus, pero ninguén collo bus. En Vigo van todos en moto porque son todos macoquis. Non. Fala. Que a ver, podes estar medio loco,
por exemplo, a xente que a leva no metro, no vagón, pero cando chego ao andén quita. É que non é obligatorio no andén. Por eso, pero entón en plan, me la juego, porque o andén queiras que non tamén hai... Hai a mesma xente que adentro, non? Claro. Correcto, é un pouco a norma absurda. Entón podes decir en plan, que mira que loco estoy, que lo voy a hacer. Pablo, ti que dis? Home, a ver, eu non tiño unha opinión desta, pero fíxeme gracia cando Alberto comentou o do rollo de ser medio incívico e tal, porque eu un día fíxeme bastante graza que iba un mozo diante miña para entrar no metro e o tipo puxo a mascarilla antes de entrar e, acto seguido, chimpou por riba do torno do metro co tal de decir, é unha persona incívica solo ao 50%. Solo la puntita. Entón, faime moita gracia como algunha xente, sabes, interiorizan as normas, pero non outras. Cívico no, cívico sí, pero non gelipollas. Ese é un pouco resumen. Exacto, pois eu, a ver, nestas alturas eu quitaría e a xente que estivera máis ou menos concienciada ou que teña perigo de palmar, pois que a poña. Correcto. Eu son Pablo Casal team. Pero, pero claro, isto é moi liberal, entón, pois quero dicir, que me diga o Estado que hai que facer, que son os que saben. Sigo sendo Pablo, eu son unha ovella do rebano. Unha ovella persona, que o di meu pai eso. Ovella persona. Eres unha ovella persona. Digo como así como para faltar. Pero bueno. Eu estou de acordo, estamos todos de acordo, é moi aburrido, é a merda de dicotomía. Claro, igual hai xente que agora está como loca aínda, pero igual por eso somos colegas. Efectivamente. Igual por eso vai por aí, Igual é que claro, é que se non se chichara, no, pon a mascarilla aquí subindo no ascensor que estamos moi xuntos. Igual mandasme tomar polo cu. Correcto. Contra todo pronóstico non pasou ninguna das dúas cousas. Bueno, O de mandar unha merda. vai haber terceira temporada, en serio? Do bueno carallo, bueno. Non é que vaya a ver, é que a xente está o pedindo, é necesaria. É dicir, e aparte, no, ahora vou en serio por un momento, vale? Xa está, xa deixei de ser en serio. Foi ese momento, ¿no? Vai ser a tempada da consolidación. Aí está. Isto creo que o dixen ao final da primeira tamén. A ver, ahora en serio, vos credes que vai haber máis temporadas de COVID ou de bueno carallo bueno? Xa estamos gañando ya COVID, xa. Exactamente. Hai máis... Como se chama isto? Como se chamaban as... ramas, no? Como era? As olas. No, olas no. No, as variantes. Variantes. Hai máis variantes. Viño de variantes. Efectivamente. Viño de variantes. Wow, viño de variantes. Está de masticala. É o título do programa de hoxe. Está de masticala profundamente. Mira, perdemos 5 petadores. Que tiñades 4. Bueno, canto tempo levamos? Que eu, sí que é certo que pedín a tarde hoxe. Eu sei que teño dúas empresas. A empresa propiamente dita e a familiar, que é moito máis exixente. Sí. É dicir, aí non podo pedir días así como así, que digo, pum, asuntos propios. O sea, que queres ir tomarlle un cubate aquí ahora baixo. No, quer dicir, no. Eu quero rematar o programa con xeito, Sí. pero mandarlle unha cervexa despois. A ver a que prezos, É dúas. Porque Cuidado. Bueno, paga producción. Xa se encarga a produción. O produtor do programa, Pablo Casal. Ahora igual mudan un pouco as subvencións. Ahora que lle deron o toque aí o meu amigo, o meu tocayo, igual. ¿Sí? Subvencións, sí. ¿Subvencións? Sí, eu creo que... Sí, tú crees? Eu creo que sí. Vai haber subvención por bueno que bueno, vai haber subvención. Sí. Vai no subvencionar. Pero liña de crédito. Feria de Abril, Barcelona. Espera, que ponemos aquí cámara. Mira, O noso patrocinador aquí Alberto. Que decir? Aquí Alberto. Vale. Feria de Abril de Cataluña. Tamén con un que se vexa, ¿no? Sí, pero Mira. os dous. Mira. Mira, este é o clip, mira, aí toque. Mira, o tema, un gif, temos un gif aí. Sí. Somos galegos, facemos un programa en galego en Cataluña e bebemos en vasos de la Feria de Abril. Que hai máis ecléctico? Que hai máis español? Que darlle a Creu de San Jordi a Estopa. Que opinas diso? Aí eu super a tope. Pero aquí hai xente que Eu a topísimo. non hai nada máis catalán que Estopa. Sí, Leo Messi. Esa era unha liña de debate Estopa en Twitter, no consulado catalán cando o fagan. Por suposto. Aí está. Quen debería estar no consulado catalán? Imos a acabar con iso. Acabamos con iso. Messi, Estopa, por irnos do fútbol. Pep Guardiola, eu penso que Marta Ferrusola. Claro, eu iríame do fútbol xa. Entón, Marta Ferrusola, eu diría... Gerard Quintana. Sí, iba a decir Albert Pla, pero Gerard Quintana gustame máis. Que máis? No, estou pensando nun actor, pero... Alberto Montes, non? Albert Boadella. Pepe Rubianes. Eva Gial. Bueno, Eva Gial. A ver. Bueno, pois ata aquí o programa de hoxe. Moitas grazas por escoitarnos.
por vernos inclusive. Sí. Os que nos escoitedes en audio, podedes ir a YouTube, que ali vai estar colgado este programa. Vai estar colgado o programa, non ten desperdicio. Sae en un momento o Xio e Pablo. Sí. Pedimos disculpas desde aquí, pero por lo demais é un programa moi está ben. Está ben, a verdade. Non é mellor que os outros, porque todos están ben. Bueno, Pero cuidado, igual sí. Está ben, Igual sí. Eu dáballe. Aí xentiña, sabes que non, dache un pouco de tal. ata vindeira tempada, Alberte. En setembro volvemos porque somos ti es medio funcionario. Sí. Funcionario Y ti eres enteiro. medio actor. Eu son actor, medio actor, no, cabrón. Home, a faltada é de ida e volta. Hasta o último minuto. Hasta o último minuto. Total, 2 meses de vacacións, se non máis. Ainda non sabemos, pero terceira tempada vai haber. Sí, Así que pero no, o 2 meses de vacacións sí que o sabemos. sí, eso seguro, Sí, eso digo- está aí apuntado na digo xenda. Digo eu. Aí todo marcadiño, día É este dicir, tamén, o que ven. Hai expectación pa nosa volta. Pilar Pero Raola tampouco no, tanta. Pilar Raola no consulado catalán. Ojo, Home. o noso público, perdón, que Está en tantos sitios. setembro, volvemos. Bueno, carallo, bueno. O mellor puto podcast en galego do mundo. Porque non hai Veña, tantos. saluda ali a máquina. Veña. E non saquei camachada, Uy, casi, Ah, sí, un pouco sí, un pouco sí. Pues listo.